me preguntades que significa para mí a crise do Covid-19, podo dicir que vai máis aló do que pode ser unha pandemia ou enfermidade ou o contagio ou miles de verbas que nos poden sair xustamente nun primeiro momento, non? A verdade é que dá moito que pensar e é necesario repensar as prioridades a raíz, sobre todo, desta situación. Sobre todo porque unha das cousas que máis pensei naquel momento era que había que facer unha maior inversión na ciencia e na innovación. Era importante tamén polo interese persoal e colectivo, digamos, que tiñan que ir aliñados. Había unha necesidade de corresponsabilidade nese preciso intre. Había que organizarse, había que tratar de xerar solucións sobre a marcha. Era moi difícil chegar axeitadamente a responder a todas as necesidades que viñeron xuntas. A verdade é que penso que esta é unha oportunidade para recuperar o pensamento crítico. Nunca mellor dito, porque xusto nese instante non que non podíamos nada máis que actuar e non decidir, era moi difícil levar a cabo todas estas cuestións que ian surxindo sobre esa marcha. Pois penso que era importante pararse un intre e dicir, pois imos xerar unha cadea de valor, imos saber por que ocorren as cousas e como acontece. E iso non deu tempo, o local para mí é un pensamento de crise, non? Tamén por outra banda había unha grande desinformación. Non se podía creer nesa manipulación da linguaxe que ocorreu nas redes sociais, na prensa, en moitos lugares onde ian dando informacións cada vez máis problemáticas e menos axeitadas a resolver, a ser resolutivo, a facer as cousas ben. É dicir, pola banda era unha cousa, logo outra, e íase xuntando e xerando cada vez máis unha sensación de máis cerrazón, e ese impacto psicolóxico penso que pode dar lugar a unha nova época, co cal o tema de que a crise pode dar lugar a unha renovación é totalmente certo. Creo que vai ser un impacto que fai que a digitalización que non se fixo ata agora, pois que se teria que facer en 6 anos vista, pois justamente aconteza agora mesmo, non? Co cal penso que vai ser pois todo un exemplo de nova filosofía. A vida despois disto non será a mesma, nunca podería ser a mesma despois dun proceso como este, insólito e extraño como foi estar 100 días de soidade e confinamento. A verdade é que en vista das accións só cabe a reflexión, é dicir, acción-reacción. E penso que a partir disto hai que tomar decisións que van dende como podemos prever este tipo de cousas, ter un pouco máis de consciencia sobre a nosa vulnerabilidade, porque aí sí que fomos capaces de ver que inhibíamos o pensamento e a nosa capacidade de raciocinio para reflexionar por que somos como somos, por que nos podemos atopar con esa sensación de que nos ven grande toda esta cuestión. Por suposto, hai que empezar a priorizar unha cousa que poñemos por diante os valores económicos ou comezamos a poñer xa por diante os valores éticos, porque as relacións globais nesta situación fóronse tambaleando, é dicir, era imposible de soster, parecía un mundo en convulsión, no que hai unha economía moi frágil. Aí vemos como as relacións, incluídas as da propia Unión Europea e demais, son totalmente frágiles, pois en calquera momento poden disolverse porque falta ese consenso, esa cohesión. E tamén fíxose moi patente a desigualdade social en moitos eidos, nos anciáns, que realmente penso que estiveron bastante abandonados a súa sorte e a súa morte, para a nosa desgracia, os nenos, que tamén veuse como a tecnoloxía non chegaba a eles, e tiveron que facer de todo para poder facer os deberes, miles de profesores que tamén tiveron que poñer un esforzo adicional coas tecnoloxías, con todo, adaptándose ao momento, moita xente, sobre todo os sanitarios, que tiveron que facer un sobreesforzo
para que ás veces desbotemos ese sobreesforzo cunha pasividade pasmosa, incluso na actualidade, co cal sorpréndeme moitísimo, pero ainda así penso que fixeron un grande esforzo todas estas persoas, ou tamén a seguridade, é dicir, que nos deu un pouco, pois eso, as forzas de seguridade, pero ainda así penso que os principais foron pois os anciáns, os nenos e a sanidade. Penso que esos tres pois fixeron ese esforzo que digo, e tamén as persoas en teito, que tamén atopáronse na máxima vulnerabilidade, e como non contan moitas veces para a sociedade, pois tamén quedaron aí lonxe da situación, é dicir, aí marginales, non? Pero sobre todo, unha das cousas que creo que debemos de ter xa máis en conta, sobre todo de cara ao futuro, é que comecemos, agora que estamos de novo aí fora, e que a verdade tamén está aí fora, pois que teñamos a capacidade de ter unha maior pedagogía da admiración. É dicir, que todo o que nos rodeaba antes o miremos con outros ollos. É dicir, non solamente pois cos novos hábitos ou con esa metáfora tan maravillosa da nova normalidade, que non me gusta nada, porque penso que obedecemos a unha forza, non? Que considera que todo é como un rito, é dicir, un rito que de algún xeito pois permanece, que é unha carea, non? Que está en constante evolución, co cal penso que de algún xeito non hai nada de nova normalidade. Penso que todo o que facemos o facemos moitas veces obedecendo a presa, obedecendo aos mandatos, aos imperativos que chegan de fora, pero comecemos a ver as cousas coa crítica, por exemplo, que fan filósofos como Byung-Chul Han, non? Que fai verdadeiros alegatos en favor da beleza, das cousas que todavía podemos aproveitar, e que todavía non é tarde realmente para aproveitar todos eses recursos que temos, tanto naturais como persoais, como de outro orden, para reorganizarnos mellor, e para que isto, cando volva a acontecer, non aconteza con tantas mortes, nin con tanta soidade, ni con tanta desestructuración de forma e de contido, de todo o que puido ter sido, e que non volva a acontecer. A vida non pode seguir sendo a mesma con tantos mortos aí, neste país, en outros, e sen contar con que esta pode ser a primeira de moitas outras cousas que podan vir. Agardo que non, que o mundo pois vai a mellor, pero aínda así se volve a acontecer, temos que facelo de outro xeito. É dicir, non pode ser unha pura improvisación. E dende aí creo que podemos comezar de novo. Iso sí, na normalidade, non na nova, porque o que temos que facer é renovarnos nós, non a realidade. Esa é a cuestión. Non podemos deixar que o eu non se implique co contexto co que vive. Entón, teñamos iso en conta, non? Esa relación eu-ti e esa contorna, non? Penso que hai que ter esa relación personalista cada vez máis afeita, máis próxima á realidade que se está a vivir, non como unha persoa allea á situación, senón comprometida con ela. Iso é o que penso que pode chegar a ser, non? Máis que a acción política, a que sempre, pois, de algún xeito, pois, intentamos demandarlle solucións, penso que por unha vez na vida hai que chegar a unha acción filosófica. É dicir, o goberno da polis é evidentemente a política, e a política é a implicación da cidadanía, e así sucesivamente, pero todo iso, todo ese procedimento ao que estamos acostumados, non se podería chegar sen acción filosófica. É dicir, hai que volver ao clásico, aos clásicos da antiga Grecia, non? Penso que neste sentido a filosofía pode dar moitísimas respostas no eido da filosofía política e no eido tamén de ese pensamento crítico que nunca se dera ao mellor na cidadanía. Levar iso un pouco á acción cidadán, penso que sería un revulsivo contra aqueles que realmente sempre se sinteron nesa cúspide do poder, e por unha vez dicir, non son os empresarios, non son exclusivamente os políticos os que teñen a capacidade decisoria. É que a verdade
Como se levou isto? Pois penso que a política que se fixo durante o Covid foi a política segundo un estado de excepción. E se militarizou de algún xeito, é dicir, moi especialmente no vocabulario. Estábamos ante un vocabulario belicista e para nada científico ou clínico, como debería acontecer nun contexto dunha enfermidade, non unha cuestión desatada, da sociedade e da violencia e demais, non? Case parecía un alzamento armado, non? Entón, debido a iso, pois penso que chegou a haber certo nerviosismo. E debido a iso tamén, pois, chegábamos a ter un certo artificio de seguridade. No que penso que nese momento houve quizá máis vixiancia, máis cámaras, máis accións e reaccións que ian cara unha maior violencia que logo se leva a cabo por toda esa sensación de militarización unida a esa politización, e logo a cidadanía ao final foi a que deu realmente a campanada, é dicir, a que realmente se organizou ben, a que fixo as cousas que tiña que facer e sen ninguna algarabía, sen ningún recoñecemento por ningures. Entón penso que aí deu un grandísimo exemplo a sociedade. E iso que moitas veces criticamos a sociedade porque estamos nun momento posindustrial, consumista, non que todo o que non temos produce ese nerviosismo do que estou a falar. É dicir, todo do que carecemos pois dá esa sensación de que nos encontramos como abafados por a situación. Entón creo que non houve unha verdadeira preparación para a crise. Creo que nese sentido deberían ter aprendido os políticos a non improvisar e así a facerse un pouco á situación, adecuarse a ela e chegar a unha maior colaboratividade, contar coa cidadanía, dar unha sensación de calma, comunicar ben, e a partir diso, pois penso que cunhas redes cidadás que estiveran ben articuladas, moitas cousas poderían terse feito. A verdade é que creo que sería moi importante que os políticos reaccionaran no sentido de como facer mellor o traballo, como podemos darlle maior liberdade aos cidadáns para que tamén sexan autónomos, podan ter o seu traballo, podan compatibilizar eso coa súa vida persoal e cheguemos a unha bounded rationality, é dicir, a unha racionalidade limitada como a que propuña Herbert Simon a nivel económico, é dicir, unha economía de proximidade, non tan globalizada, e sempre favorecendo a economía do lugar, é dicir, das persoas que temos máis preto, crear ferramentas digitais para organizar redes de apoio mutuo, no que realmente teñamos a posibilidade de chegar pois a agruparnos e tamén a crear valor de forma conxunta, e que non é unha utopía, é o que debería ser en todo momento, é dicir, que todo formase certa unidade e que a partir dese conxunto podemos facer cousas cada vez máis valiosas, porque o valor é o que entre todos podemos facer, non o que uns poucos fan con poder que se lles deu.